Alcaldes e voceiro do PP dos concellos afectados pola vaga de lumes na provincia de Pontevedra mantiveron esta mañá unha reunión na sede do PP provincial co fin de analizar as axudas que recibirán por parte das administracións públicas. Dende o PP piden que a Deputación explique de onde van a sacar os 90 millóns de euros que anunciaron a bombo platillo. Presentará unha moción no pleno co fin de que estes fondos non inflúan dentro das inversións previstas dentro do Plan Concellos. Nós entendemos que o Estado ten que colaborar, que a Xunta ten que colaborar, e así o están facendo, e entendemos que a Diputación ten que colaborar. Pero ten que colaborar non restándolle fondos que xa pertencen aos concellos, senón que ten que colaborar cunha liña de axudas independente que non interfiera naqueles fondos que xa son dos concellos. Logo, o primeiro punto desa moción, o que ven a pedir é unha liña exclusiva con fondos independentes e que non interfera no Plan Concellos. Unha moción onde farán especial fincapé en que a Deputación recupere o plan de acción comunitario co fin de axudar a todos os afectados. Nun momento en que todas as administracións e todas as entidades debemos de traballar de forma constructiva, a Diputación non pode estar restando. Un mes despois, temos que reclamar unha liña de axudas específica para os concellos, fora do Plan Concellos que xa nos corresponde por lei e cuyos proxectos os concellos temos que presentar nos primeiros 3 meses do ano. En esta proposición tamén pedirán a reposición das axudas a colectivos veciñais e que a Deputación asuma o custo dos GES.